Ola, chámame Sandra e hoxe vou falar sobre este libro, titulado Orgullo e Prejuicio. Primeiro vou falar un pouco sobre a súa autora. Jane Austen foi unha novelista británica considerada entre os clásicos da novela inglesa. As súas obras son lidas por un amplo público e podemos dicir que unha das súas obras máis coñecidas é esta. Orgullo e Prejuicio é un libro que trata sobre unha familia, os Bennet, que está composta por un pai, unha nai e 5 irmás. A señora Bennet, é dicir, a nai da familia, só quere casar ás súas fillas. Un día chega ao pobo no que viven un home rico e solteiro e os seus amigos, e estes despertan certo interés por todas as familias do pobo, incluída polos Bennet. Elizabeth, unha das irmás, e Darcy, un dos homes que chega ao pobo, comeza unha relación. Ao principio chea de orgullo e de prexuizos, pero logo acaban sabendo o que realmente é o amor verdadeiro. Este libro trata temas como a clase social e, como o seu propio nome indica, orgullo e prexuizos, entre outros moitos. Eu recomendo porque me gustou moito, porque me parece un libro moi interesante. E bueno, ata aquí o meu booktube e grazas.